que, liderados por Rafael Rodríguez Villarino, van a traballar con los intereses da provincia de Ourense, que van a marcar unha folla de compromiso progresista con esta provincia, que é unha provincia que quere cambio e que nas últimas eleccións xerais, europeas e municipais amosou que Ourense está cambiando e que a cidadanía en Ourense reclama cambio. A verdade é que o Partido Popular, despois das eleccións municipais, perdeu o rumbo e o sentido común en Ourense.